O campeonato galego chegaba a Ribeira Sacra, unha proba que esta vez cumpría o seu 10º aniversario e como os últimos era adicado ao fundador da escudería Roberto Soto. Os integrantes da escudería volvían sacar adiante unha proba das máis bonitas e con mellor percorrido de todo o campeonato regional. Unha proba xa asentada no calendario galego casi imprescindible e que contaba con máis de 100 equipos registrados. Mesmo esquema deportivo que en 2021, con dous días de competición e tramos ben coñecidos arredor do Concello de Luíntra. A gran dúbida dos equipos era en reglajes e monta de neumáticos, co que os candidatos a vitoria, sobre todo nas copas, é moi variable. Un certame regional que sigue sendo un dos máis potentes a nivel nacional, non só pola calidade dos vehículos na zona alta, senón tamén polo bo facer dos participantes nas distintas e abundantes fórmulas e copas de promoción que ten o galego de rallies. Xa o venres, o histórico tramo de Castro de Beiro, sen remurado, eran os máis rápidos deixando claro que chegaran ata a Terra da Chispa coa firme intención de sumar os máximos puntos no seu marcador, preparando así unha xornada de sábado pletórica na que o de Dumbría foise distanciando de Meira aos poucos e mantendo curtas diferenzas. En todo caso, logrou vencer ao de Vincios nas dúas pasadas polo trazado da tapada e no resto das especiais do evento Ourensán, Maceda, Castrolobaces e Meliás Luíntra, que se disputaban tamén a dobre pasada por los seus sinuosos percorridos. No último paso por Meliás, Senra endosou para rematar a súa brillante faena na Ribeira Sacra de segundos a Meira, que presentaba fallas mecánicas e a diferenza final entre os dous contendentes polo cetro autonómico foise aos 22 segundos e medio. Foi un rally moi moi difícil, que houve que correr moitísimo, como poucos aí ao segundo todos os tramos, así que nada, darlle tamén enhorabuena a todo o equipo, ao copiloto, que era a primeira carreira que fixemos, todo perfecto, así que nada, é Alberto que fai que en Galicia xa un ritmo increíble, eso é o bonito dos rallies, e cando salimos afora demostramos que estamos a un alto nivel. Tuve xa a suerte de correr con pilotos vos, entonces sei que traballar con eles é máis fácil que con outra xente, entonces a adaptación foi un pouco sobre a marcha nos reconocimientos, pero hoxe sentímonos cómodos todo o día e bueno, os resultados están aí. Como piloto quero ben do automobilismo, eso está claro, así que gano mellor, se o dicen, e ojalá sigamos tendo un automobilismo como que temos, que sin duda é o mellor que hai en España e creo que de largo. Vamos, non, prova deso están os premios que hai por carreira, participación, N5, R5, creo que melloralo, eu creo que vai ser imposible. Igualalo, ojalá, se veñen outros e o melloran, pois enhorabuena e chapó. O seguinte piloto dun Skoda non era outro que Alberto Meira, que con este segundo posto afástase moito das opcións para alcanzar un título que parece ter dono desde os primeiros compases desta tempada. Hoxe foi unha carreira moi reñida, anduemos moi cerca de Vítor, e bueno, Vítor de sobra sabemos que é un gran piloto e ten que ir todo perfecto 100% para poder gañarlle. E, bueno, tuvemos un pequeno problemilla no primeiro da tarde que rompeu a bomba de dirección, fixemos un apaño no siguiente treito non salí moi concentrado, perdemos 4 e bueno, sacolle unha distancia grande. Ahora neste segundo bucle intentamos correr un pouco, quedamos a 0,9 e ahora pinchen a falta de 3 km e xa perdemos 14, pero bueno, estaba todo o peixe vendido, salvo que el fixera un trompo ou algo, 11 segundos o ritmo que andamos todo o día, é moi difícil sacalo, non? Pero bueno, moi contentos, o coche vai moi ben, desde a revisión, o equipo traballou o 100% e foi todo moi ben, e nada, moi contentos. Levamos feito boas carreiras este ano, pero hoxe o ritmo foi moi alto, incluso baixando o tramo do mediodía, que era o mesmo que o ano pasado, baixámoslo 10 segundos, o tempo esperado do ano pasado,
O sea que o ritmo está aí, estuvemos todo día cerca de Vítor. Home, a campaña electoral queda un mes. A oposición ao actual presidente leva 2 anos merdando o automobilismo galego ca salud que ten, con todo... Sempre se fan cousas regular ou se poden mellorar, evidentemente, pero temos o mellor automobilismo de regional de España con moitísima diferencia, as mellores copas de promoción, as mellores becas. E bueno, a min hai unha mágoa de que fixeran unha campaña tan barrulleira, non, para intentar desprestixiar o actual presidente e sobre todo en manchar o nome de todo o automobilismo galego, que iso a nosos pilotos nos ven moi mal de cara a coller patrocinadores e poder estar competindo a nos tras anos. Pero bueno, xa se verá que engañe, nos, na parte que me toca como piloto, seguirem correndo e seguiremos traballando por e pa automobilismo, non? E sobre todo por chavales, que haya novas becas, seguir traballando, mellorando o AR5, e bueno, vamos a ver se mellora todo e seguimos mantendo o actual presidente. Tras en Remeira, a Luintra chegaba terceiro o piloto de Salceda de Caselas, Manuel Fernández, Courensán Alestiz, a dereita do tamén Skoda Fabia Rally 2, cumprindo o obxectivo de pechar o podio tras os 2 galos do campeonato. A modo TS, abrindo a porta a futuras intervencións no campeonato, mostrábanse satisfeitos co resultado. Moi contentos, bueno, por poder vir a probar aquí este coche e ainda por encima, bueno, facer un bo resultado. Decidimos probar pois neste rally no Rías Baixas, seguramente salimos ali casi 100%, e despois decidir, caro ano que ven, que facemos. Ben, é un coche moi moderno, gracias a él teño montado outros R5, e a verdad é difícil sacar conclusións nun rally, polo menos para mí. Quedou a máis de 3 minutos do vencedor, sendo cuarto e primeiro equipo N5, o formado polos ourensáns Pablo Blanco e Ian Quintana, co Citroën C3 N5 da Bolsa Federativa, que tamén levan a Totem B. Realizaron unha vez máis unha excelente carreira, meténdose en tempos do Rally 2. Empezábamos o rally con un terceiro posto absoluto, cousa que despois non demos mantido. Felicitar a Manuel e a Alex, que fixeron un moi bo rally. É unha pena, pero bueno, conseguimos objetivos marcados, conseguimos ganar a Copa e conseguimos ganar a Gara N5. Estamos moi contentos deste cuarto posto obtido, terminando o rally con un moi bo ritmo. Estamos xa pensando no San Froilán. La verdad es que es una pasada correr aquí en Orense porque, bueno, ya en el Carballiño, en el Pazo Tizón teníamos mucha gente pendiente de nosotros, pero aquí aún todavía más. Los tramos son preciosos aquí en esta zona nuestra de la Ribeira Sacra y es un orgullo y un placer correr delante de nuestra gente. Pareceme que se están facendo ben as cousas, prova de esto o premio que estamos disfrutando. A verdad, dentro de eso, trato de centrarme en devolverlle o apoio que estamos recibindo por a súa parte. Por lo tanto, xa temos bastante con eso. Pechando as 5 primeiras posicións, clasificábanse José Manuel Lamela con Citroën DS3 e ourensán Jorge Coca, a continuación, que arrastraba 1 minuto de penalización. Outro piloto bolseiro, Guillermo Vilavedra, firmaba unha 7ª posición na Totem B. Sen dúbida, o gran atractivo do campeonato son as copas de promoción, nas que proba a proba vese que cada vez os pilotos corren máis e máis para defender os escasos segundos que lle separan dos seus oponentes. Proba diso
é o que pasaba na Totense, donde Toñito López Lence dominaba a copa hasta que a rotura dun palier daba ya victoria a un contento Isaac Durán, que se mete de novo no campeonato. Pues aquí porque es el rally de la casa de él, me insistió un poco, me da pena que esté todo el año a mi lado y luego en su casa dejarlo tirado. Y quieras o no al ganar, coges otra energía, otra dinámica. También dije que este iba a ser el último, solo si se retiraba arriba, si ganábamos nosotros, había posibilidades de ir al siguiente, así que a ver qué pasa. Para mí es un rally muy bonito, mucha gente opina que es muy bonito, no es porque sea el medio de la casa. Toñito tenía más ritmo que nos hoxe, pero hay que estar ahí, hay que acabar. Hombre, yo mi opinión es bastante clara. Yo creo que el campeonato está bien, a mí me gusta. Tendrá sus cosas malas, como toda empresa o como todo. Pero a mí me parece que el campeonato está bien, copas. Todo el mundo que hablas en los grupos de toda España, que nuestro campeonato es el mejor. Y entonces, yo si las cosas funcionan, mejor no tocarlas. E o querer optar a unha bolsa a próxima tempada e poder conducir un N5 a todo o mundo lle gusta. Ese é o premio do volante CGA, así que os pilotos copeiros cada vez tíranse a máis velocidade polos tramos. Eso pensan en rabuñar segundos ao crono. Alexis Vieitez abandoaba por rotura de caixa, unha avería que lle complica o campeonato que agora queda en mans de dous pilotos. Nesta ocasión, a vitoria era para Álvaro Castro. Esta vitoria é clave de cara ao campeonato. Estamos moi contentos, moi orgullosos do ritmo que temos, porque ao final non é só aquí, é na Coruña, é na Mariña. Vayamos a donde vayamos, demostramos que estamos para ganar o rally, e iso é de estar orgullosos. Os tramos espectaculares. A min este rally gustoume moito, a primeira vez que o corría. A min este tramo xa pode ver. Todo moi compacto, moi ben. Hai dúas bandas, ou como lle queiramos chamar. Nós non temos nada que dicir do actual, o premio é un premio moi bo, e a oportunidade que nos vai a brindar, pois, por exemplo, estar nos para ano conducindo un N5, para nós sería inviable sin a axuda da Federación. Desde aquí agradecer que ese premio tan bo ao que podemos optar e luchar por ele. Hai varios de banditos, por exemplo, ata o rabo todo de touro, o rally termina no parque pechado e máis. Dicimos isto porque na Copa MF pasaba algo que ten que ver con isto. Marco San Román corría moito todo o rally e tiña todas as papeletas para gañar, pero o destino tiña lle gardada unha saída de estrada nos últimos quilómetros que obrigaba a abandonar e o beneficiado non era outro que Juan Carlos Pampillón, que traballou duro non só nesta prova, senón en todas as anteriores da tempada e íase de Luintra coa sensación de lograr o tan esperado por él e por todo o seu equipo. Mucha emoción. Llevamos toda a temporada rozándola e non daba caído. E bueno, hoy parece que cayó de suerte porque la victoria se le va a llevar Marcos. No nos salió nada bien el último tramo y ya iba el primero y nos iba a meter más. Pero mira, al final sabes que los rallies hasta el final es todo todo y ganamos. Salimos un pelín dormidos después de la asistencia del mediodía. Creo que es demasiado parón, entonces nos cuesta coger ritmo. Hicimos el primer tramo, el último bucle, creo que perfecto. No teníamos más, pero bueno, ahora jugamos a la carta. Marcos cayó por mala suerte y nos llevamos la victoria. No perfectas, porque sabes que nunca es perfecto, todo el mundo tiene su opinión, nunca vas a tener contento a todo el mundo, pero yo creo que lo que hace Iván en el gallego, lo comparas con el resto de España o por ahí fuera, está a un nivel muy alto, ¿no? El campeonato gallego tiene mucha afición y eso ayuda a que haya muchos inscritos, haya retorno económico, pero yo creo que está haciendo las cosas muy bien, a mí me gusta, yo por mí
si te digo la verdad, prefiero que siga él. Tampoco conozco cómo funcionaría el otro, pero bueno, yo lo que veo es que lo que hay me gusta. Copas buenas, con normativas buenas, con premios buenos. En plena campaña electoral, os candidatos visitaban o rally e algún regalaba chaveiros cando noutra hora criticaba pulseras. Pero iso, queridos amigos, é política. Política ás veces carente de solucións ou de cambios reais. Pero, sen dúbida, o claro posicionamiento de pilotos, copilotos, oficiais, organizadores, etc. en varias fotos, textos e vídeos de redes sociais, deixaba claro que actualmente igual hai que cambiar algo. Pero o que xa hai, que é moito, non se debe tocar, é que temos o mellor automobilismo da Península Ibérica, e iso é o mellor aval, segundo decíannos algúns pilotos, para a continuidade. Agora, ao autonómico faltan as citas de San Froilán en Lugo, que terá lugar o próximo mes de outubro. En novembre pechará a tempada o Rally Ribeira, Ría de Arousa.